102 concellos e 3 deputacións únense este ano na campaña En Negro contra as Violencias, unha iniciativa que xurdiu en Santiago e a que cada edición se suman máis municipios e entidades. O acto de sinatura do protocolo de actuación congregou en Raxoi a alcaldes, alcaldesas, edís e concelleiras de todas as administracións participantes. Comenzou en 2015. Se foron sumando, hoxe aquí atrás temos este cartón pluma cheo das vosas pegadas, dos vosos compromisos políticos, da vosa vontade política de camiñar xuntos. E por eso, e para non estenderme, decir que esta campaña é o resultado desa vontade colectiva. Hoxe estamos cumprindo unha parte das que precisamos, ¿no? Que é darlle visibilidade a un holocausto diario en todo o planeta, a un holocausto agachado, esquecido e descoñecido, mais a veces de xeito interesado. As mulleres fomos hasta sexualmente ferramentas de guerra, ferramentas utilizadas para aprisionar e matar e silenciar realmente as protestas sociales. Todos, cada vez, pasiño a pasiño, coa educación e sempre sumando pouquiño a pouquiño máis dende a sociedade hacia arriba. Temos que ir todos modificando o panorama. Todos e todas temos que ser quen de combatilas, todos e todas temos que estar implicados nesta loita para erradicala, porque non vamos a chegar a ser unha sociedade libre, unha sociedade igualitaria, unha sociedade real no século XXI, se se siguen producindo todos estes ataques polo simple feito de ser muller. Ademais das representantes das deputacións, tamén tomaron a palabra no acto rexedores e alcaldesas de diversos concellos. No protocolo asinado recóllense os obxectivos da campaña: fomentar accións de sensibilización cidadá contra as violencias machistas no ámbito municipal, implicando o tecido económico, asociativo, educativo, deportivo, social e cultural, así como a toda a cidadanía. Trátase dunha iniciativa que está a conseguir moi bos resultados na loita contra a violencia machista.